Na Coruña están de aniversario e non cumpre un veciño calquera, o protagonista é Gastón, un tiburón da Casa dos Peixes. Reyes. Hai xusto hoxe 20 anos que Gastón chegou á Coruña e desde entón segue sendo a estrela desta sala Nautilus. Porén, antes de incorporalo a este tanque principal tivo que pasar varias semanas en corentena para facilitar así a súa adaptación. Agora xa vai maior, porén, desde este acuario andan á procura dunha parella para Gastón. Tivo unha hai anos e xa faleceu, chamábase Hermosa, pero con ela nunca se chegou a entender. É un dos principais atractivos do Aquarium Finisterrae e consolidouse como un dos seus habitantes máis veteranos. Mide 3 metros e pesa arredor de 200 kilos. Así é Gastón, que chegou á Coruña hai xa dúas décadas. Venía de Sudáfrica y de Sudáfrica pasó al acuario de Brest, de Oceanópolis, ¿no? Y de ahí, mediante un acuerdo que tuvimos entre tres acuarios, conseguimos un intercambio para venir con Gastón, que era uno de los tiburones toro que tenían ellos y que tenía peleas con otros ejemplares debido a la competencia por la hembra que tenían. Pero ao chegar aquí, a súa adaptación non foi inmediata, tivo que facerse ás temperaturas das augas atlánticas. Estaba en Brest y ahí lo tenían una temperatura elevada, ¿no? Y eso significaba que nosotros cuando lo recibíamos teníamos que tenerle un tiempo a esa temperatura y luego ir bajándola poco a poco para luego meterlo en el Nautilus en verano y a partir de ahí, con la bajada nuestra típica, se fuese adaptando. E a súa boa adaptación fixo que se quedase a vivir nesta sala Nautilus, compartindo espazo cunha morea de especies que se respectan mutuamente. Gastón, desde o minuto un, foi un gran reclamo deste acuario. Gastón fue un nombre que tenía connotaciones francesas y todo el mundo pregunta por Gastón. No, es raro que preguntes por el tiburón, sino que o el tiburón Gastón, que además rima. Hoxe é o seu 20 aniversario na cidade herculina, pero non ten parella con quen celebralo. En Hermosa no hubo feeling, pero aparte que Hermosa enfermó y bueno, pues ella sí que se murió, pero desde entonces pues andamos buscándole pareja a ver si en algún momento podemos conseguírsela y reproducirlos. Haberá que agardar para saber se finalmente Gastón atopa o amor. Abofé que sería un bo agasallo.